A Deputación impulsa un proceso para dar estabilidade laboral a cento de traballadores e traballadoras que neste momento dan servizo como persoal temporal na institución provincial. O presidente asinou este xoves en San Marcos con representantes sindicais o acordo acadado no seo da Mesa Xeral de Negociación. José Tome anunciou que o documento fixa os criterios da oferta pública de emprego deste 2022 para desenvolver este proceso de estabilización do personal de institución en aplicación da nova lei do 28 de decembro do Goberno de España, na que se establecen medidas urxentes para a reducción da temporalidade no emprego público. Neste senso, Tomé Roca destacou que o goberno provincial actúa desde convencemento de que a estabilidade laboral é fundamental para asentar e consolidar uns servizos públicos modernos, áxiles, de calidade e capaces de evolucionar de acordo coas necesidades da cidadanía. A oferta pública de emprego da Deputación este ano 2022 incluirá tamén outras 19 prazas de acceso libre.